Fíxense ben neste mozo que imos ver agora. Chámase Alejandro, é Mr. Lugo e é moi polifacético porque esta é unha das súas afeccións. A loita escénica que nos lembra a Xogo de Tronos, María, con esas espadas e eses movimentos. Así é, esta escena que estamos a ver ben podería formar parte dunha película, pero é unha demostración de loita escénica. Estamos no CAESE de Lugo, un centro de artes marciais e escénicas. Estamos con Alejandro, este rapaz sin camiseta, chamase Alejandro, é militar da Unidade Militar de Emerxencias, tamén é modelo, vai ser o representante de Lugo na RNB Nacional, e agora tamén lle dá a isto da loita escénica. Alejandro, vou te interromper un segundiño para que me expliques por qué comezaches a facer esta disciplina. Pois vin unha posibilidade de poder crecer no mundillo máis televisivo, máis de con respecto ao modelaje, todo este mundillo. Tamén como sempre practiquei artes marciais, pois dixen, por que non? Vamos a probar de momento cos maestros fenomenal, todo os compañeiros increíbles, así que moi contento. Eso te agotado, xa leva só uns minutos. Custa isto da loita escénica ou non? A parte das técnicas en sí, o que máis custa é sobre todo centrarse e intentar ser o máis perfeccionista posible. Ao final eu sempre penso que o mellor que se pode facer é facelo perfecto, intentar facer as cousas o mellor que poidas e loitar por que sexan o máis exactas posible. Ademais, ti es de Lugo, es de aquí desta cidade. Ademais, ven moi ben practicar esta loita escénica porque algo ten que ver coa Arde Lucus, esta festa tan grande que se fai aquí, non? Sí, que en breve ahora ao fin do 10 de xuño eu estarei aí a disfrutar como un rapaz pequeno. Bueno, pois que o disfrute, sigue practicando un pouquiño desta disciplina. Non sei onde está o compañeiro que te estaba axudando. Aquí eu vou me ir con Noa, que é a directora deste centro, directora e fundadora. Moi boa tarde, Noa. Hola, moi buenas, que tal estás? Bueno, pregúntanme, queremos saber todos que é iso da loita escénica. Falounos algo xa, Alejandro, pero explícanos algo máis técnico, que é iso da loita escénica. A ver, la lucha escénica en sí, digamos que es una disciplina, ¿vale? Más bien para el arte dramático, televisión, cine, etcétera, pero que tenga que ver, o que englobe, como dice la palabra, lucha, que sea creíble para el público, ¿vale? Pues en el teatro, en el cine, televisión, pero que el actor o la persona que esté ejecutando las técnicas no se haga ningún daño. Eso es lo que sería la lucha escénica. Unha loita escénica, María, que aquí en Lugo sí que ten moito éxito. No resto de Galicia quizáis non é tan coñecida, pero aquí sí, non, en Lugo. Aquí sí, gracias a Dios, hace un poquito antes de la pandemia tuvimos la suerte de poderla introducir, nos iba bastante bien, y ahora es un poco más exclusiva, por decirlo de alguna manera, ¿no? Pero siempre que está el Arde Lucus u otro tipo de festividades que tenga que ver todo con lucha y con cine, teatro, los stunts de artes marciales, pues siempre María, tenemos la gran suerte de que nos llaman para intentar colaborar. Dime, Susana, escoítote. A ver, ¿atreveríaste ti a intentar pelexar con Alejandro a que che ensine algún movimento destes da loita escénica que é tan espectacular? Ademais, levas traxe de militar. Podes mira, dicir que non. Estiven antes collendo o coitelo. Déixame aquí o coitelo, porque por iso vou vestida así, compañeiros. Quisenme meter un pouquiño no papel. Non estou tan guapa como Alejandro, tedes que mirar máis para el. Pero, veña, a ver. Alejandro, veña, vou María, a ver. O único que me ensinaron, vamos. Isto é duro, pero isto tamén, Bueno, pois nada mal, no, nada mal que fixo María, un micro, Que iso tamén é clave importante para unha reporteira. Bueno, aínda nos queda programa. Facemos un descanso de nada e volvemos de contado.